Ser galego é algo máis que o anunciado xa no Gadis, pois é o idioma que falamos, non subimos nin baixamos. Agua. Na libreta de galego, na libreta de galego, na libreta de galego, na libreta de galego. Na libreta de galego escribimos moitas cousas, sobre todo as regueifas, pero tamén moitas outras. Eso todo é mentira, son uns cuantos exercicios, nin regueifa, non tocamos nin os libros. Libros non tocaches ti que és un vago de coidado, moito falas por aí, menos todo o mandado. Na libreta de galego, na libreta de galego, na libreta de galego, na libreta de galego. Pero aquí en galego, aquí non se aprende nada, danse cousas que dan medo e a profe é moi mala. Esas cousas que dan medo ti xa as tiñes que saber, xa que aquí en galego non facemos máis que aprender. Ser galego é algo máis que o anunciado xa no Gadis, pois o idioma que falamos non subimos nin baixamos. Na libreta de galego, na libreta de galego, na libreta de galego, na libreta de galego.